No grego clásico diferencianse tres voces verbais: activa, media e pasiva, a diferencia do galego que só distingue entre activa e pasiva. Esta tríada permite unha expresión máis rica e matizada da acción. Podemos observar na táboa que a voz activa e a voz pasiva presentan unha traducción sinxela, semellante á activa e pasiva do galego, respectivamente. Non ocorre así coa voz media, que presenta dúas posibles interpretacións. A voz media presenta dúas funcións principais. Primeiro, pode indicar que o suxeito realiza acción por interese persoal ou beneficio. Segundo, pode expresar unha acción que o suxeito executa sobre si mesmo. Por exemplo, cando dís «eu me lavo», en grego poderías decir «luomai», en voz media, que se traduce como «eu doume un baño», «eu lavome». Con frecuencia, este matiz de interese ou implicación na acción é moi sutil e difícil de trasladar ao galego, de forma que a simple traducción como voz activa vai nos valer. Ademais, o dicionario indicarános se hai un cambio de significado da media con respecto á activa. A voz pasiva, como xa dixemos, é equivalente á pasiva do galego. Pola súa banda, o complemento axente exprésase en grego mediante hipoma e xenitivo, normalmente, aínda que existen tamén outras posibilidades que se verán máis en diante.